Mira, e cando foi da guerra? Que pasou cando foi da guerra? Cando foi da guerra? Colleu o sabón. Ai, cando foi da guerra, mi madre, cando foi da guerra, cando foi do movimento, aquilo, hasta chegamos comendo as algarrobas desas que viñan en cazuela, secas cos bechos. Sí. Non había patá, non había unha chica, había uns tiques, non había diñeiro, había uns tiques, <coughs> uns tiques que ibas á plaza e xa se mollaban todos, uns tiques. Despois foi cando viñeron, pois cando... Ah, E que tiñades que levar aquí preso? Ai, aquí ten unha bandeira, unha bandeiriña. De España. Cunha bandeiriña con unha roja máis, non me acordo. A máis amarilla. De dous colores, sí. Amarilla, a bandeira de España. Presa aquí con a. Non podía ser así, se che puñan a falange, os da falange, falangistas, se che puñan, ibas á plaza, ibas ca todo lugar para... E que tiñades que cantar, cara al sol. Ah, no. Como era? Eu cada vez iba abaixo a vender un feiristrume, e andaba na manifestación, non? E a mí se me decía: "Pase, pase, pase, pase". E coa man, había que levar coa mano, no, e o jefe dele dicía: "Baja la mano, baja, baja, baxa", baixar a mano. E que canción había antes? De cara al sol, como era? Cara al sol con la camisa nueva que tú bordabas rojo él, andará la si me lleva, que no te vuelvo a ver. Montaré sobre los compañeros, así guardia sobre los luceros. Viva España, viva Viva España, viva España. Non sei que máis. A madre que los parió. Ah, viva España, viva Franco, arriba España, arriba Franco. Porque Franco caudillo aumentó la guerra y también la ganará para hacer una España nueva, grande, libre, imperial. Sí. ¡Viva Franco! ¡Viva España! Unha dictadura. E la tenías que cantar? Que tiñan que cantala. E tiñades que cantala. E tiñades que cantala. Home, se querías, non? Se querías non cantabas, señor. Ah, si no querías no la cantabas. Ah, pero había que cantar. Había que cantar. Señor, o movimento, os homes escondidos, os que eran comunistas, aqueles, xa, escondidos polos montes, así as cuevas no monte, cueve. Eu tiña un primo que vivía en Meira, que era Jesús. E aquele todo escondido polo monte, que era comunista, claro, era comunista. Sí. E despois, sí, alá como pudo, a nai fixo unha parediña así, como agora aquí, non? Sí. Unha parede así por aquí, e ela foi aquí polo medio e estuvo todo o tempo alí. Escondido. Hasta que se acabou a guerra. Todo o tempo. Ah, pero despois a muller apareceu embarazada e xirtaron co el. Xirtaron co el despois daquele escaparon pa Chile, marcharon pa Chile, pa lá, pa lá. Bueno, e non mataron. Non mataron. Despois daquele marcharon pa Chile, e andaban atrás deles, matábanos. E, pois, e tiñan unha casa que era aí na playa, que era, non sei como chamaban, era de comunistas, e tiña pintada toda de cousas, sabe, de comunistas, non? Comunistas. E agarraban, viñan os homes buscalos de noite, e agarrábanos, e coas uñas rascaban, mataban. Coas uñas rascaban todas as pinturas que tiñan os comunistas da casa. Señor. Mira, e que che parece ahora que a xente xoven non se case e que se xunten? Eh? Que che parece ahora a xente xoven que non se case e que se xunten? Mira. Pareche ben? Eu, a verdad, paréceme ben nun sentido. En que sentido? Pero noutro non. Por qué? Porque mira, se vén unha guerra, Se vén unha guerra. Se vén outra vez unha, volve outra vez unha guerra. Casa. Eses son os primeiros que... Por bueno, qué? Aquí había sin casar, sin bautizar, daquela, sin casar, sin bautizar. E cando foi do movimento, todo o mundo a correr, a correr, como daquele queimara a iglesia. Todo o mundo a correr a bautizar e a casar, a bautizar e a casar, a bautizar e a casar, a bautizar e a casar. Daquela. Se non... Chas. Por un lado, verdad. Bautizar só que bautizar. Bautizar, sí. Casar, mira, xa tanto me ten. Pero bautizar, sí. Bautizar, sí. Señor. É o que é. Señor. Ah. Contanos algunha anécdota máis, abuela. Que é lo que? Algunha anécdota que che acorde de pequena. Que che acorde, que lle contes algo que che acorde de pequena. De cando eras pequena. Cando era pequena? Sí, non che acorda nada. Non acordo nada. Sí, se vades a xogar ou se vades a Ah, xogaba, Os mozos. Mira. Aos mozos. Mira. As festas. Ah, ibas ao baile. Si ibas ao baile. O baile, o baile. Sí. Mira, o baile, mira, cando eu cando me veo a regla, non sabía o que era. Non sabía o que era. Que miña nai, para descanse, non debía saber eles tampouco. Creo que me dixo, este brazo é o dereito, este brazo é o esquerdo. Non quero mira que xa de vir a regla, mira que está. No. Ah, sí, a misa mandábanos, a misa sí, Home, claro. a misa. A A misa sí. Pero do resto, a presionarnos, eh? Eh? E cando veo a regla, eu iba con un saco de cocos para Boedo. Oix, tiña 15 anos. Sí, correcto. Cando veo a regla, tiña 15 anos. Iba con un saco de croques para Boedo, vender o Boedo. Oix, con 15 anos. E cando, ai, e chegar arriba ao monte, aí pousamos, e iba unha amiga, iba moitas, iba Concha, en paz descanse, tamén xa morreu. E dixe, ai, Concha, digo, Concha, que era a máis vella que a min. Ai, Dios mío, mira, mira o que me vén, mira o que me vén. Ai, caladiña, guapiña, caladiña, caladiña aquí iso veña todas as mulleres, veña todas as mulleres. Eu sempre nada, sempre nada. Ah, cosa, eu ela, e un prendible deses grandes, e colleu unha camisa, que é unha camisa de lenço, que me ben, con mangas como teño agora a camiseta, con mangas aquí, de lenço dese moreno gran, bravo, era a que servía de acomodación todo, e colleume así, e prendeume así, así, con prendedor así, prendedor. E un saco liadiño a min, un saco liadiño a min, e así, e despois vendíamos os croques, e viñamos para arriba, para a andar tamén, outra vez, desde Bueu a andar, sabe, para cá. E cheguei á casa, e dixe, ai, mamá, ai, mira, mira o que me veu. Ai, deixa venha todas as mulheres, rapaz, deixa venha todas as mulheres. Vem esse é o tio, teu tio que te vem da América. É o tio que te vem da América. Teu tio que te vem da América. Se eu tinha um tio na América. Eu não tinha tio nenhum na América. Ah. Aquela vinha, aquela vinha, aquela vinha, aquela vinha. Aquilo era por demais, por demais. E donde conoceste ao teu home? O meu home conocí no a ir ao monte, a buscar un fio de leña, que ele estaba coa irmã, e ele, o meu home era de San Xenxo, Porto Novo, e tiña unha irmã casada aquí. E veio pa onde ela. E foi onde o conocín. E despois a irmã mandaba ao monte a leña, a ver como íbamos todas. Íbamos un reco de rapazas. E ele non sabía facer o feix. O feix, e eu fixen o feix. E desde aquela, pero non pa mozo, pa rapaz, de rapaz. Pero despois Gustouche. Despois Era guapo. Eh? Era guapo. Era. Era, carallo. O mozo era. Bo mozo. O mozo era. E foi un pai, foi un home, verdad? Ah, sí, claro. Verdad, como todos, señor. Sí, señor. Sí, señor. Foi o pai e foi o home. A verdad, é verdad. Naquel entonces Señor. era machista. Sabes que lle gustaba? Sabes que lle gustaba ao meu home? Que? Xogar. Xogar. As cartas. A xogar ás cartas. A todo. Daquela xogaba todo o mundo. Exactamente. E daquela mandaba o home. Eso. E se lle facían falta 5 duros, eh? Tiña que ir o home que era cabeceira da casa. A muller se non lle daba. E tiña que ir o home. Por iso se contaba bo e malo, eh? Por iso se contaba bo e malo. Señor. A televisión. Nada, a muller non tiñamos bo nin voto. A televisión na casa. Non tiñamos nada. Dille cantos anos hai que tes o teléfono. Se recorda o teléfono. Cantos anos hai que morreu teu pai? 20, non? É un, vai facer. Sí. E pois eu despois. Sí. Sí. Hai 20 anos. 20 anos feitos. Sí. E a televisión? Cantos anos hai que tes televisión? Televisión xa tiña antes de morrer teu pai. Ah, carai, claro que sí. E antes había unha radio. Unha radio. Unha radio que tocaba. Tocaba, claro. Unha radio grande. Mira, e se querías darlle un recado a alguén, como faciades? Chamábamos os veciños uns por outros. Non había isto contacto, eh? E mira, meu irmán vivía na rúa, aí, alá. A dous E quilómetros. para traer A dous. unha vaca que ia para levar o abono para as feiras, chamaba desde aquí por el, e falaba, eh? Contacto. Non había ruido. Os asuntos. E facíache falta un misto, se non tiñas que encender a lareira, a trepe, viñas ao veciño pedirlle. En que? Como che daba? Eh? Un misto non, dábache unha tella con Unha tella, nunha tella ibas a buscar un abrazo. Un abrazo. Sí, un misto. Un pouquiño de pimento, un poquiño, sabes? Mira, e ti que preferías? O tempo de antes ou o de ahora? Mira, eu prefería o de agora. O de antes porque eran, eu non sei, éramos máis unidos. máis unidos. Tiñas unha falta calquera, tapábamos uns aos outros. E agora non. Pero prefiero isto. Prefiero isto. Sí, señora. Ahora comes. Señora. Ahora as mulleres mandan. Eh? Celebramos braguiñas. Ahora as mulleres Vas a calquera unha parte. E apréciante. Sí. E antes non nos miraban para dizer que era. Miraban para dicer. Bueno, va. Clase. Agora é máis apreciada a muller que o home. Ah, iso. Discrepamos un pouco, pero bueno. Ala, dille chao, dille que ahora que xa falache todo. Sí. Dille, ahora xa acabei. Dille chao, filliños. Agora xa acabei. Chao, filliñas. Gracias. Ah. Gracias.